Os membros do Grupo Municipal de Emerxencias afanábanse a primeiras horas desta mañá na limpeza deste tramo da Avenida da Constitución, que resultou máis afectado pola tromba de auga desta pasada noite. Non lonxe de alí, os bombeiros do Parque Comarcal traballaban achicando auga do garaxe dun edificio que resultou tamén anegado parcialmente, e en cuxo interior se atopaban varios vehículos. Tamén sufriron danos dous locais comerciais, unha tenda de informática e unha tenda de roupa. Sí, bueno, nos recibimos unha chamada ás 9 da mañá do 112 informando que estaba inundado un garaxe aquí na Avenida da Constitución de Boiro. Desplazouse unha actuación de bombeiros a todo o lugar e ao chegar aquí comprobamos que estaba inundado o garaxe da zona -2 do edificio e tamén o oco do ascensor. Estamos ahora mismo sacando auga para que se restablezca a normalidade no garaxe do edificio. Debido ás chuvias desta noite, como vedes, en dos hogares tamén se inundou un pouco esta calle e entrou en algúns comercios. Fontes municipais informaron de que a forte tromba de auga desta pasada noite provocou a obturación da rede de sumidoiros nesta zona, nun tramo ademais con tubaxes antigas que non dispoñen de separativo de pluviais e fecais, na que ademais está previsto actuar. A tromba de auga tamén se deixou notar noutros puntos da comarca. En Aguiño desbordouse a rede de saneamento e houbo balsas de auga na zona da Fiaiteira e fronte ao Colexio de Castiñeiras. Na Pobra, unha das zonas máis afectadas foi a estrada de Cabío. En Rianxo tamén se deron problemas na rede de recollida de pluviais.